A provincia de Lugo é a que conta con un maior número de produtores de porco celta de toda Galicia. Ao redor dun 40% do total, uns 52. O sábado 24 celebraránse no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo as segundas xornadas técnicas do porco celta en Galicia, unha cita onde especialistas analizarán os principais desafíos do sector. É unha ferramenta para os gandeiros, para axudarles a a, a montar mellor as súas explotacións e, e tamén a, a levar a cabo todo o tema de alimentación e sacar un produto de calidade como xa é. O do porco celta é un sector en auxe que, ademais de buscar supervivencia da especie en perigo de extinción, pode converterse nunha oportunidade única de emprego e de xeración de riqueza. A Deputación Provincial colaborará coa Asociación do Porco Celta para que así sexa unha chega de 45.000 euros para poder eh, facilitar, acompañar eses programas sanitarios que, sin dúbida, son fundamentales en calqueira edo da, edo da ganadería. Non? O Concello de Lugo tamén colabora con aquelas explotacións que dedican a súa actividade neste Concello. Queremos poñer en valor esa bonificación que facemos ás construcións explotacións agrogandeiras co pois, pues, esa bonificación máxima do 95% do IBI para pois, pues fomentar e potenciar que explotación se instalen no noso Concello. A xornada comezará ás nove da mañá e rematará ás dúas e media da tarde.